Eu abrumada que me podo sentir eu igualmente en representación de tantas e tantas mulleres e tamén homes ante a vergoña e ante a náusea pola sentenza, bueno, non a sentenza, sino a medida de posta en liberdade dos membros da manada, porque é unha agresión, unha violación que se quere disfrazar de outras cousas e que demostra a descomposición social e moitas veces moral a cal se levou a este país, e que eso non deixa de ser un reflexo desta situación social na que temos a todo o Estado, a donde nos abocan as mulleres e a donde se quere abocar a toda unha sociedade. É un síntoma moi grave da situación na cal os poderes públicos e incluso o Poder Judicial, dentro da súa independencia, debería reflexionar dentro do que se motivan a legislación que existe para este tipo de sentenzas, este tipo de medidas, que se pensen para a cidadanía e non se pensen, non se sabe moi ben, pero dende logo para as mulleres e para a xente non se está pensando e sentimos unha vergoña e unha repulsa absoluta. Ante isto, as mulleres nos imos a seguir apoiando porque non estamos solas. É outro asunto, pero aínda que é menor ao meu entender, pero que non debemos esquecer, o apoio aos traballadores da TVG que están outra vez noutro venres negro ante a manipulación informativa e as directrices políticas da dirección política da TVG para non deixar de exercer o seu traballo libremente. Toda a solidariedade. Con respecto á súa comparecencia, pois queremos agradecer a súa presencia, máis cando podemos ter acceso á documentación con un tempo máis ou menos suficiente para o debate desta, e decimos isto porque non é habitual, aínda que sexa de sentido común, que teñamos a documentación a tempo, sobre todo as persoas que temos que documentarnos bueno, pois un pouco afondar nunha problemática aínda que é sobradamente coñecida por toda a cidadanía a día de hoxe, e máis tamén cas novas oleadas migratorias de persoas que fuxen dos seus países porque están desesperadas e porque xa non poden máis e escapan do horror. Nos creemos que temos que abordar desde esta perspectiva máis humanitaria e máis persoal este tema, e non dende a tecnocracia, señor director xeral. Este tema non se pode abordar dende a tecnocracia, que é o que pareceu a súa intervención. Estamos falando de vidas humanas. Todo o mundo ten dereito a vivir e todo o mundo ten dereito a ter unha vida digna, sexa aquí ou sexa noutro país. E sobre todo creemos que hai que tratar este tema ca humanidade, non somente que reclama a cidadanía, sino a responsabilidade que deben de ter os dirixentes políticos, un pouco na liña dos outros grupos, pola situación dramática que están vivindo millóns de persoas por todo o mundo, e sobre todo cando vivimos nun país, e non me refiro só a España, me refiro a Galicia, donde a xente sufriu miseria, donde a xente tuvo tamén que exiliarse dende o século XIX a países que eran máis ricos naqueles momentos ou que tiñan condicións de paz, xa non falamos cando foi a Guerra Civil, e que tuveron que buscar cobixo noutros países que tiñan unhas condicións máis idóneas, e se non é por eso, cal sería o futuro de moitos e moitas das persoas que tuveron que fuxir tanto de España como de Galicia, e que ademais son parte inherente da nosa historia. Non se entende Galicia, non se entende España sin lembrar a realidade de milleiros de persoas que tiveron que vivir o mesmo que o que están vivindo moitas doutros países a día de hoxe. E nin siquiera fai tanto tempo milleiros de mozos, e aínda a día de hoxe, teñen que exiliarse por razóns económicas porque este país non ten en moitos eidos futuro. Por iso, nós queremos abordar este debate sobre a cooperación e o seu cuarto plan director en ese marco, non dende a tecnocracia. Non falamos de bancos, falamos de persoas. Falamos de números, falamos de seres humanos, de meniños, de xente maior. Nun momento no que os retos para a cooperación semellan máis grandes que nunca, repito, cuestións tales como os desplazamentos de milleiros de persoas migrantes e refuxiadas que fuxen tanto da miseria, xa se dixo, de guerras, de falta de oportunidades, se fuxe de violacións dos dereitos humanos atroces, de esclavitude infantil en países onde os propios meniños, como pasou en Galicia tamén, teñen que traballar en condicións que non son ni moito menos humanitarias nin dignas, nin nos collerían a día de hoxe na cabeza. Nadie querería eso para os seus fillos nin para os seus netos
netas, e incluso ahora hai problemas vinculados seriamente co cambio climático, a sostenibilidade, a desigualdade económica entre países é cada vez maior, a desigualdade de xénero, son cuestións fundamentais que abordar conxuntamente. Este ano en Acampa, de feito en Coruña, non sei, descoñezo se tivo a oportunidade de pasarse por ali, houbo de feito unhas charlas enfocadas en esta temática relacionada cas mulleres que son as grandes perxudicadas e os meniños e os maiores neste tipo de situacións nos países de orixe. Ante esta situación tan dramática e que son as cuestións que temos que abordar conxuntamente con humanidade, con sensibilidade e relembrando o noso pasado, non cabe o silencio nin a complicidade, senón a actuación decidida e contundente, non a caridade, a contundencia e o compromiso real, un compromiso que a xustiza internacional, cos dereitos humanos alén das nosas fronteiras. Non é a cuestión de atender estas problemáticas en tempos de bonanza, esta é unha cuestión que ten que ser un compromiso internacional, unha obriga diaria que debe interpelarnos a todas os cidadáns e cidadánas, a todas as administracións e a todos os gobernos. Poñer recursos a disposición da xustiza internacional e levantar a voz contra as violacións sistemáticas dos dereitos humanos é un deber, un compromiso diario. E creer na cooperación como unha política pública fundamental e irrenunciable para o mundo que queremos é tamén unha obriga irrenunciable. Internacionalismo e corresponsabilidade, en definitiva, algo que, repito, que outros países tuveron a sensibilidade de ter cos españois e cas galegas. Hai uns datos alarmantes que compre lembrar nunha comparecencia como a de hoxe que ilustran e explican a necesidade dunha cooperación estable, duradeira, multilateral e ben financiada, ainda que xa se deron moitos datos e se deron moitos argumentos polos outros grupos da oposición. Hoxe, 2.200 millóns de persoas atópanse en situación de pobreza extrema no mundo vivindo con menos dun euro diario. Isto ao tempo que as 62 persoas máis ricas do mundo acaparan os mesmos recursos que os 3.500 millóns de persoas máis pobres, o cal é algo dantesco e que non colle na cabeza de ninguén. A metade da poboación mundial, así que as cifras de desigualdade globais actuais non teñen precedentes en ningún momento da historia. Actualmente estamos vivindo no peor momento en datos de desigualdade da historia. E mentres seguimos tamén agotando o planeta, non é solamente que teñamos asumida máis da metade da humanidade vivindo en miseria. Din os expertos que de seguirmos así no ano 2050 ou antes necesitaremos máis de 2 planetas para atender o consumo da poboación, sobre todo a poboación que vivimos nos países máis bollantes e acomodados. E claro, isto non nos vai afectar a todos por igual, sino que se van a centrar de novo outra vez nas zonas máis pobres. O 70% das persoas que viven en situación de pobreza extrema fano en zonas rurais, moito máis sensibles de problemas de cambio climático, as zonas sur, os mercados globais de produtos alimenticios. Somos ademais testemunhas de outro triste récord que é o das persoas refuxiadas. Xusto o mércores 20 de xuño, o Día das Persoas Refuxiadas, podíamos ler na prensa que se tiña acadado o récord de 65,3 millóns de persoas refuxiadas, 65,3 millóns de persoas que fuxiron, repito, das súas casas por causas políticas, económicas e ambientais, fuxindo do horror. Ninguén sube a un barco, nin eles, nin os seus meniños, se non fuxe do horror e se arrisca a súa vida, se non fuxe dun horror moito maior. Desplazamentos que deixan tras de sí dor, sufrimento, mortes que siguen sementando as fronteiras como as 25.000 producidas no Mediterráneo nos últimos 15 anos. E falando de fronteiras, de políticas migratorias criminais, teño que aproveitar tamén esta intervención para denunciar a barbarie da política migratoria estadounidense, co señor Trump á cabeza. As repulsivas imaxes de nenas e de nenos arrancados das súas familias son o exemplo do fracaso da política migratoria, exemplo tamén do fracaso da comunidade internacional que está demasiado calada ante tales atrocidades cos seus negocios e acomodados nas súas poltronas. Son as nenas e os nenos que, compre dicilo,
que levan en riba travesías durísimas, vivencias terribles, en moitos casos que levaron as súas familias a tratar de cruzar a fronteira. A cooperación internacional ten que seguir traballando no desenvolvemento de países de orixe, na busca e defensa de vías seguras e legais de entrada, e ten que denunciar esta situación insoportable. Non se trata só de acoller, aínda que é fundamental, sino de solucionar porque esas persoas viven en países sumidos polo horror e por todas estas problemáticas. E todas temos responsabilidade. Os gobernos do primeiro mundo, que moitos hinchan o peito, son os principais responsables moitas veces da situación destes países. E quixen determe un pouco nesta cuestión tamén, alén de tratarse un problema que require actuacións urxentes, é un dos asuntos fundamentais que se aborda na Axenda 2030, que por suposto guiará o cuarto plan director da cooperación galega que vostede veu aquí a explicar. Axenda na que se inclúen asuntos como a trata de persoas, as políticas migratorias planificadas ou a cobertura sanitaria universal. Entrando en materia, decir que compre para parabenizar tamén a Dirección Xeral por ter traballado nun plan director de cooperación de xeito participado. Iso tampouco é a norma, iso tamén o temos que recoñecer e, polo tanto, é unha sorpresa positiva, non lle vou a decir só cousas malas. Non é a norma neste Parlamento, nin foi a norma nesta materia, pois, como vostede sabe, non é o que aconteceu no plan español. No plan español pasou xusto o contrario, sacando adiante en solitario polo Partido Popular o seu plan sen consensualo absolutamente con ninguén, nin consensuar nada. O mesmo que o Partido Popular fixo co terceiro plan director, o primeiro da historia aprobado sen o consenso, sen o apoio das ONGs do país. O sea, batindo récords. Polo tanto, benvidos de novo ao consenso en materia de cooperación, nos alegramos, benvidas e benvidos, rectificar unha boa nova e agardamos que isto non sexa un caso illado, senón que esta forma de facer as cousas viñera para quedarse. Vai por diante que dende En Marea, na liña do que transmitiron dende o terceiro sector, entendemos que este cuarto plan director supón un paso adiante nas demandas encamiñadas a facilitar o seu traballo de cooperación e desenvolvemento, un paso adiante que deixa cousas no tinteiro como a necesidade de flexibilizar os criterios que obrigan a diferenciar entre os cartos do capítulo 4 dedicado aos gastos correntes e o capítulo 7 dedicado a inversión e infraestructuras, e a realidade dos proxectos de cooperación fai que a diferenciación sexa complexa e a xustificación implique unha burocratización excesiva. E logo está o tema da tramitación anual, un problema reiteradamente denunciado por parte das organizacións que traballan en cooperación tamén no noso país, que levan a cabo proxectos máis a longo prazo, un asunto sobre o que compre tamén seguir traballando. Pero repetimos, é un paso adiante. Foi no proceso de diálogo coas propias entidades de cooperación e no que tivo a ver co proceso de participación cidadá, cumprindo así cunha das demandas que se extraía da avaliación do terceiro plan director, do cal vostede non dixo nada, pero nesta especificamente enunciaba a necesidade de recuperación do consenso social e político sobre a política pública galega da cooperación no marco dunha axenda global e desenvolvemento que demanda maiores compromisos dos gobernos subestatais para o cumprimento dos obxectivos do desenvolvemento sostible no ano 2030. Ata aquí é a parte positiva. Como máis lamentablemente temos tamén que destacar as cousas menos positivas que foron e o porqué, porque o consenso, o diálogo e máis diálogo solamente naqueles aspectos que non os comprometían orzamentariamente en nada foi a súa liña de actuación, porque dixo vostedes non quixeron falar nada de orzamento, xa non quixeron consensuar. Non o decidimos solamente nós, basta botar unha ollada aos informes de achegas do plan director e ver cales foron aceptadas e cales foron rexeitadas, e vamos a ver algúns exemplos, sin querer repetir o xa dito, pero creemos que é fundamental. A cooperación galega deberá poñer en valor as súas potencialidades e recuperar o traballo en países lusófonos estimada, rescatar a idea de promover unha cultura de igualdade no conxunto das políticas públicas e nos programas, a necesidade de transversalización a todos os niveis, incluídos nos instrumentos estimada. E agora ben, o cuarto plan director debería promover e acadar ese 0,2% do orzamento total consolidado da Xunta que foi desestimada, un anexo orzamentario, vou rematando, no que se estableza un calendario de desembolsos mínimos público e planificado conxuntamente cos distintos axentes de cooperación que, partindo dun mínimo de 6,8 millóns de euros, acade de forma progresiva e planificada o 0,2 ao final da súa vixencia desestimada. Consideramos
que a limitada dotación orzamentaria é a principal eiva desta política pública e considera necesario de cara ao cuarto plan director ampliar a dotación orzamentaria da Xunta a partir dun mínimo de 8 millóns de euros anuais e igual que solicitan os restos dos actores galegos do sistema de cooperación, desestimada. Poderíamos seguir dando máis exemplos, sigo na réplica. Volvo a repetir, isto non é unha cuestión de tecnocracia, isto non é unha cuestión de xestión, isto é unha cuestión de prioridades, isto é unha cuestión de humanidade, isto é unha cuestión de memoria do que pasou cos galegos e galegas noutros tempos, do que pasa aínda con moitos mozos e mozas e do que sufreu todo o conxunto do Estado noutros momentos da nosa historia e que si tuvo unha resposta por países que naqueles intres ou tiñan paz ou lles iba mellor que a nós. Moitas grazas.